Isto xa é para uso e disfrute, compañeiros, que nunca está de máis botar unhas carreiriñas ou tirarse por unha lomba abaixo, que é moi divertido, pero bueno, eso, sobre todo, prudencia, consultar ben as fontes de información, a DXT, Meteo Galicia, e logo, pois, estes conselliños que nunca están de máis, oi? Moi bons consellos para estar aí previdos por se nos pillan as nevaradas nas estradas, pero, ollo, hai que ter en conta tamén se hai un día de néboa, xa sabedes que a néboa está sendo protagonista tamén a primeiras e últimas horas estes días nas estradas, e con néboa, se imos ao volante, redúcese moito a visibilidade, por iso hai que ter en conta, levar sempre prendidas esas luces antinéboa, tamén manter a distancia de seguridade cos coches e, por suposto, sempre ir pendentes desa liña dreita da estrada, para saber que imos polo sitio correcto. Dende logo que sí, sempre manter esa distancia de seguridade e, por suposto, reducir a velocidade porque ante imprevistos podemos reaccionar de mellor forma. Hoxe vai nos a dar os mellores consellos para conducir con néboa David da Autoescola Alborada de Lugo. David, chega o inverno, chegan as néboas, en Alborada tamén traballades este tipo de conducción, non cando temos o tempo un pouquiño máis complicado? Importantísimo, hai que moderar moito máis a velocidade, non se trata de ir a 20 por hora. Vamos en autovía 120 con unha néboa pecha e parece que vamos a 80. Entonces hai que fijarse no velocímetro. Importantísimo, aparte de moderar a velocidade, hai que manter moi boa distancia co de adiante, porque ademais, o vehículo de adiante, se ten unha frenada brusca, nós temos que tamén frenar tendo o noso margen de seguridade. As luces de largo alcance, o problema que teñen é que reflexa cas partículas da néboa. Entonces, primeiro, levar as luces de corto alcance e as de antinéboa. Posterior, e se temos dianteira, tamén. Supoño, David, que tamén nos días de néboa é moi importante avisar con máis antelación, non? Exactamente, porque as percepcións das distancias e velocidades non se dan calculado ben, entonces é moi importante que anticipemos máis, que indiquemos con máis antelación. É moi importante, se temos unha avería, poñer as luces de emergencia, a señal VDC6, pero non ter as luces de cruce encendidas. Por qué? Porque senón o vehículo que ven pensa que vamos circulando, pensa que vamos en movimento. E se a concentración é importante un día normal, con néboa moito máis. O grado de concentración xa sempre ten que ser adecuado, pero que con néboa temos que ir super atentos porque a posición do vehículo temos que ir pendiente da liña da dereita se está pintada para non irnos fora. É moi importante porque é a referencia que vamos ter para non afastarnos da vía, porque nunha recta moi ben, pero igual non percibimos nin que ve unha curva. Temos que intentar evitar tamén adiantamentos, que non teñamos, por exemplo, a radio posta. Casi é bon ir en silencio para ir totalmente concentrados no que é na condución. E se está moi pecho e temos problemas, incluso afastarnos totalmente da estrada e, bueno, esperar a que desaparezca a situación. E ter un pouco de paciencia. Exactamente. Paciencia, mellor acompañante ao volante. Bueno, xe en Galicia os termómetros en moitos sitios amenceron así, por baixo do cero. E se vos pregunto cal pensades que foi a temperatura mínima da pasada noite e onde estivo, seguramente pensades en Ourense. Pois imos ver, porque a temperatura mínima, opa, aí está, aí a temos, que tardou un poquinho en sair. -4,4 graus.